a chave despechada. Ola amigos, hoxe ides ver como esta chave, doída por estar amarrada a esta corda, por este forte nó, consegue liberarse. Botamos primeiramente man de dúas testemuñas que van vixiar a chave desde as dúas únicas saídas posibles. Cubrímola cun pano para desorientala e coas miñas mans, como única axuda, vouna convencer de que ela soa pode abrirse paso máxicamente a través do nó que lle pecha a saída. Unha vez segura de sí, atención, porque manda truco, a chave aparece totalmente libre. Pois máis valeu maxia que forza para a chave despechada. Para facérmolo truco precisamos unha corda e unha chave. Para levarmos a cabo o truco de hoxe, a chave deberá ter un buraco grande como este para que poida entrar a corda. Esta témola que introducir tal que así, levándoa ata o punto en que fagamos pasar a chave enteira por ela. Tiramos logo para axustar ben e que dé a impresión dun nó perfecto, dámoslle a volta á chave e xa estamos listos para comezar. Pediríamos agora a axuda de dous amigos para que suxeitaran por estes dous lados a corda. Cubriríamos todo co pano e debaixo faríamos o seguinte: afrouxármolo falso nó e levármola a corda ata o extremo da chave para pasármola por aí. Logo, só nos restaría tirar da corda toda para separala da chave e mostrar esta abertamente. Agora o truco está nas vosas mans.